Co fin de garantir a máxima seguridade nas praias, este verán a Xunta de Galicia habilitou unha liña de axudas extraordinarias para cumprir cos protocolos de prevención do COVID, dotada con 650.000 euros. Estábamos obrigados pola pandemia, pero que as praias debían utilizarse, que son un recurso que non podíamos renunciar ningún concello, especialmente, pois, como é o caso de Ribeira, pois que teñen as praias un dos seus maiores atractivos durante o verán. O que fixemos foi poñernos a traballar, recoñecer que efectivamente os concellos esas novas medidas e se iba a supoñer un esforzo económico a maiores do que xa tiñan que facer, e por eso abrimos unha liña de axudas, as que se acolleron 42 concellos dos que teñen praias en Galicia, foron alrededor de 650.000 euros pois dedicados a este tipo de actuacións. O Concello de Ribeira destinou os fondos a marcar con módulos os areais para servir como referencia no mantemento da distancia de seguridade, así como a adquisición e manexo de 2 drons destinados a controlar a capacidade das praias. Ademais dos labores de control durante o verán, o Concello daralle utilidade durante todo o ano noutras tarefas como a busca de desaparecidos ou o reforzo na loita contra incendios. Unha axuda que ao longo do ano pois vai a servir para outros menesteres como búsqueda de desaparecidos, como adentrarse moitas veces en lumes e ver como está os camiños a hora de poder mandar as motobombas, etc. Non? Polo tanto, vai a trascender do propio verán a utilización destes dispositivos e nada máis, esperar que esa colaboración sempre leal da Xunta de Galicia se manteña. O Servizo de Vixilancia e Control permanecerá activo nas praias de Ribeira ata o fin da tempada estival, previsto o 15 de setembro, e o Concello non descarta ampliálo se continúa o bo tempo.